Hoxe estamos aquí, en Vigo, para comprobar canto sabemos dos nosos recursos naturais. Dentro o intro. De onde obtemos máis enerxía en Galicia? Do sol ou da auga? Hai tres opcións. A. O doble do sol que da auga. B. 40 veces máis da auga que do sol. Ou C. Máis ou menos o mesmo de ambas fontes. Eu creo que do sol. mismo. Eu creo que do sol. O mismo. O mesmo Do dices sol. ti? Eu creo que do sol, Veña, do sol. O doble do sol que da auga? É a resposta que pone o sol, ¿no? Pues, Sí. ¿sí o no? pues veña, va. Incorrecto. No sé, opción A. Incorrecto. 40 veces máis de auga que de sol. Fotovoltaica eu creo que pouca cousa. Correcto. Correcto. Sí. Más que el del sol, ¿no? Más del agua que del sol. Sí. Yo creo que más del agua que del sol. 40 veces máis da auga que do sol. Sí. Sí. Correcto. Yo creo que más del agua, ¿no? Máis da auga. Ella manda. Sí. Correcto.